muiños de auga. Estas construccións que podemos observar en abundancia ao longo de toda Galicia son os muiños de auga, unha mostra de arquitectura popular, cuxa estrutura é moi semellante á afianzada na Idade Media. Os muiños utilizábanse para moer cereais e, aínda que existen dunha tipoloxía variada, en Galicia, debido á abundancia dos ríos, os máis frecuentes son os de auga ou hidráulicos. Estes contan cun mecanismo pouco complexo. Primeiro, construíse un encoro que retén a auga a certa altura respecto do muiño. Logo, unha canle leva auga que, ao chegar con forza, move unha roda chamada rodicio. Esta, a súa vez, move as grandes pedras ou moas, que son as encargadas, finalmente, de moer o cereal. Os exemplos desta arquitectura podemos observalos ao longo do río Umia, algúns na propia localidade, mas non podemos esquecer outros da comarca como os muiños da Barosa, no concello de Barro. Os muiños que foron fundamentais na historia de Galicia, como demostra a súa existencia xa desde a época castrexa romana, existen numerosos exemplos ao longo de Galicia para a alimentación de moitas xeracións, mas tamén construíron un núcleo ao redor do cal se facían as xuntanzas e as festas. Recordemos que o baile tradicional de Galicia leva o nome de muiñeira.